O Depor voltou á primeira división despois de 8 anos e o mellor motivo para analizar este ascenso é coller os que pasaron en 2012-2014 e facer análise. Bueno, como? Boas tardes. A larga estadía no Barro acabou. Xa está. En principio acabou. Hasta novo aviso. Ata novo aviso acabou. Purificámonos en Valladolid con ese orballo que caiu. E orballo de nada. agora é o momento de falar de como ascendeu o equipo, que fixo, que non fixo, e sobre todo, que creo que é o máis importante, analizar conforme as anteriores ascensos que conseguiu o Deportivo da Coruña o que se logrou neste ano. Porque hai unha métrica que me gusta moito, é que este ascenso vai quedar estatísticamente falando no medio dos dous. É dicir, o de Oltra foi super ofensivo, o recordamos todos, récord de puntos, récord de victorias nunha soa temporada, Goles. pero logo está o de Fernando Vázquez, que foi case que un récord en canto a defensivo, porque hai datos que son tolísimos. E logo vai quedar o de Hidalgo, que eu creo que a xente pensa que foi dun xeito que igual a máis de un lle sorprende. Logo entraremos en aquí máis datos que opinións. Opinións hai moitas e datos hai pouco. Hoxe vai ser o primeiro vídeo do canal falando do Deportivo da Coruña. Da Canle, perdón. Hai cousiñas que de xeito filólogo aquí, de xeito espontáneo van sair mal. E logo tamén pois iremos facendo vídeos sobre os mercados de fichaxes, situacións específicas de xogadores que creemos que tamén habería que analizar, comparacións con anteriores, os rumores, comentar como poden ir por aquí para o sistema, e tamén algún vídeo especial de algún xogador que sempre cae. Exactamente. Neste caso, hoxe, este solamente vai ser analizando meramente a data clasificatoria, é dicir, o que se gañou, o que se empatou, o que se perdeu. Máis dun vai levar algunha sorpresa. A parte, imos soltar algunha anécdota curiosa, como a primeira de todas. Ambos os tres ascensos conseguíronse en ano de Eurocopa ou de Mundial. E aquí, máis dun vai dicir, joder, pero é que o ano de Albacete foi ano de Eurocopa e non ascendimos. Sí, foi ano de Eurocopa, é verdade, pero foi ano de Eurocopa trucado. Exacto. Porque a Eurocopa non tiña que xogarse precisamente nese ano, tiña que xogarse un ano antes, e acabou xogándose nesa temporada 2021-2022. Non se fíxose na 22-23. Non, minto. E vou arranxalo ben. Na 19-20 era cando tiña que haber Eurocopa. Descendimos. Non houve Eurocopa. Por tanto, a Eurocopa xogouse entre medias. No 2022, que é a onde quería ir, pero tiña mal anotado, no 2022 era o Mundial de Qatar. Pero, en lugar de facerse cando tocaba, fíxose en decembro. E aquí é onde explico eu que o Depor, cando hai Eurocopa de por medio Mundial, ten que estar tranquilo. O problema é se o Mundial ou a Eurocopa tocan polo carallo e non vai. Un ano que sexa par. Subimos en anos pares. 12, 14 e 26. Sí, rompendo precisamente co ano de Oltra o que pasaba antes, que o Depor ascendía en anos impares, porque o último ascenso fora no 91. O Depor vai por tramos. O sea, a Liga ano par, primeira Copa no impar. De feito, primeira Liga ia ser en ano par, pero gañase a Copa en ano impar. E logo a Copa ganase en ano par e a Liga en par. En par tamén. E descendemos en ano impar e subimos en ano par. E despois baixamos en ano par. E non ascendimos en ano impar. Ascendemos en ano par. Ascendemos en ano par e outra vez en ano par. Estadística. Pura e avanzada. Pura dura. Vale, imos a ir xa co tema estatístico. Que eso é como Valladolid, disculpen que me digan. Ganamos en Valladolid 3 veces. Sí. Ano impar. Impar e par. Porque foi no 98, 2003 e ahora 2026. Ven aí. Rompendo cos esquemas. Datiños. Sí. O primeiro de todo, ano de Oltra, 91 puntos, o récord da categoría. Ata o de agora, un dos máis espectaculares que se viron na categoría de prata. Máis que nada porque isto é o que eu quedaba un pouco así tal.
foi un ano de moitas derrotas. Dentro do que tal, o que foi un ano de poucos empates. Era un ano de contrastes, ou ganas ou perdes. Ou ganas 4-0 ou perdes 0-3. O Deportivo de Oltra conseguiu 91 puntos, 29 victorias, 4 empates, 9 derrotas. Aquí é gracioso porque o ano de ascenso co mesmo número de derrotas Empezamos... é este, o de Antonio Hidalgo, con 9. E aínda así, as 9 tardaron en chegar. Iso tamén logo falaremos diso. Unha foi de resaca que fai uns días. Sí, o punto tamén importante nas de Oltra. Desas 9, en 6 o Depor non foi capaz de marcar. E foron casi todas as primeiras 10 jornadas. Non, na segunda volta prodúcense 4 derrotas e desas 4, 3 son con portería cero. A verdade é que o ano de Oltra dá para análise sesudo, Con ese ataque... 76 goles a favor, 45 en contra, que aquí é onde eu digo, tampouco encaixamos tanto con Oltra sabendo que era un fútbol totalmente agresivo, porque ao final sae a un gol e pouco, case gol e medio por partido. Realmente era moito Racing deste ano Santander que atacar. E... Si, é que tamén se gañaron moitos partidos con 3-0s, Claro. 3-1s. Claro, Moito 3-1 comemos no ataque ano de con Oltra. Ricky, Lassaz, Valerón, Guardado, Bruno... Salomao, Salomao. Juando. Logo, nese ano de Oltra, a racha, neste caso, a xeira de partidos con máis xornadas sen perder é de 11. Que é bastante. Que é na que se producen 10 victorias e un só empate. Ese empate en Pucela, a ceros. E aquí xa é onde me gusta máis entrar no dato máis puntilloso. Os puntos na casa dese Depor son 56. Dun fortín. De visitante 35. Fora da casa, ese equipo palma 8 partidos. Solamente palmamos un co Hércules na segunda xornada de Liga, 1-0, gol de Abel Aguilar ou de Mitchell? Abel Aguilar no, que estaba hecho ano seguinte. No, Abel Aguilar estaba no Hércules. Creo que sí que marca Abel Aguilar a centro de Mitchell, que o ano anterior tiña estado cedido no Deportivo da Coruña polo Valencia. 8 partidos sen conseguir marcar gol, é dicir, de 42 xornadas, solamente en 8 partidos. Que O conxunto de Oltra non foi quen de marcar. 6 son en derrotas, os outros 2 son 2 empates a ceros, dos 4 empates 2 foron empate a cero, e 3 xogadores por riba dos 10 goles. Ricky, Lassaz... E Guardado. Cando marcaba Guardado? 11. Guardado marcou 11 clavados. 11 clavados. 7 se non me trabuco de penalti. E aquí entramos no apartado tamén no último. O conxunto de Oltra conseguiu acabar 13 veces coa portería a cero. 13 veces. Coloto C. Castro... E algún partido solto conseguiu no Lux, porque Lux xoga o último partido contra o Villarreal, que queda 1-0, e xoga creo que algún máis. Creo que xoga outro partido máis nesa temporada. E, por último, o dato que me fai moita máis graza de todo, 14 goleadores o Depor de Oltra. O Villarreal vai xar ese ano de primeira xo. Villarreal B. Claro, era contra o filial. Eu son o público que pilla Javier desprevenido, vale. Non o puxen nesta toba na que estamos mirando os datos, pero sí que é certo que no apartado de goles fora da casa, o do Depor de Oltra foi unha cousa terrible. Cantos, Javier, dime aí? 29 goles. 29 goles. De feito, creo que eran 25 goles marcados e 29 en contra. Unha cousa así. Ya. Creo que 29-25. Ese ano no que Riazor como estadio se... Que hai que pensar que o que hicimos, todas as derrotas fora da casa foron menos 2 3-0 por 3-0, 2-0, 4-0 Alcorcón. e acabas sen marcar gol en 6 desas 8 derrotas. Todo iso tes que sumarlo a goles encaixados, e logo que fora da casa é un ano no que o Depor gaña moito, digamos que xogando no baremo. Sí, en plan... Porque é verdade que marcas 3 goles en Barcelona, pero encaixas 2, porque ese partido gañase 2-3. É certo tamén que xogas ante Murcia e Valladolid, neste caso en Pucela, os dous son empates a ceros, entón vas mirando. Eu ao principio dixen, pareceme raro que marcásemos tan poucos, pero logo sí que é verdad que analizas todo. E como hai moitos partidos nos que non marcas e outros nos que marcas moitos, porque sí que é verdade que marcas 4, creo que ao Hércules, no Rico Pérez, pero logo é o que dicimos, se marcas moitos non,
pero noutros quedas corto, Pois, as matemáticas dan. Daba o cálculo, creo que eran, con eses 20, creo que eran 25 goles, e creo que era máis ou menos un gol por partido fora da casa, mentres que na casa era unha bravada. No, na casa Era unha bravada porque Mira, dos 76 goles creo que son 50 e mira, algo. Na casa ese ano se comparo con un recente no de Borja Jiménez, que na casa era 4-0, 3-0, 5-1. Pero fora- E máis. Claro, costaba. Sí que, a ver, tamén a xente o recorda como unha temporada aplastante, apisonadora, que o acaba sendo por 91 Pero de puntos, primeiras non. Empezouse como de Diáquez en Primeira Federación. Non tan heavy, Non tan mal, si que é pero sí verdade. que se empezou... Pero empezase que recordemos que no Estábamos derbi, de 14, posición de 14. o famoso derbi contra o Celta do Lasación toda a E boca, cando empezamos a... estaba o conxunto de Oltra oitavo clasificado, e xa era cando comezaba a sonar un pouco, Sí. se aquí non se espabila. O sea, porque un ano que estás un mes despois de 20 anos. 20 anos xustos, te quedas cos vos. Bueno, que era un equipo que Quitando a Adrián López, Era un Juanro, equipo- era un equipo de Europa. A ver, ese equipo é mellor que o seguinte ano en Primeira División, o sea... bueno, que ese equipo en primeira división, o sea, ese equipo é mellor que o de primeira, porque Claro. no de primeira tes a xente como Desmarets, Rindaroi, Sí, o- Michel, E te quedas con Coloto, Guardado, Adán Zubía... é o que traes Claudio Morel, traes a Borja Fernández, traes a Bruno Gama, a Bruno, a Salo, Salomao, Saúl Queda... Saúl Queda, no medio tras a Jesús Vázquez, Sube Brecantiños tamén, que cando empeza a ser xogador e bo. aparece Jesús Vázquez, que Jesús Vázquez. recordemos que era bello desexo de Coruña, pois rollo como este ano Stoikov. Sí, sí, sí. Xogador que veu xa nunha etapa un pouco máis de declive, pero que aquí pois sempre se lle quixo. Vale, estos son os datos, como hicimos, do Depor de Oltra. Sí. Como hicimos, Aplastante. datos de equipo super ofensivo, moi difícil de superar, de feito... Suicida, como se diría, un pouco Paco Gémez de Rayo Vallecano. Sí. E agora toca ver a versión completamente contraria. O ano de Fernando Vázquez. Getafe de Bordalás. 69 puntos. Das máis baixas. Xa partindo deso, foi unha das máis baixas esta Partido categoría. deso, o Burgos este ano fixo 72 e non entrou nin en playoff. Claro, é que O sea, o Burgos que este ese ano o Burgos con 72 puntos sería campeón. Campeón. Porque o Eibar tiña fai 71. 2 e fai 3. Porque ascender a Huesca con 71 ou o Valladolid Sí, con 71. sí, é outro dos ascensos máis baratos. Ningún equipo fixo os puntos e se quedou fora de playoff ou fora de ascenso directo. Datos desos 69 puntos. 19 victorias, 12 empates, 11 derrotas. É que por moito que digamos que o equipo de Fernando Vázquez era un equipo super defensivo e demais, é un equipo que ten moitas A derrotas. segunda volta sí que hubo un baixón. De feito, é que fans Que me acordo os mesmos puntos na primeira que na segunda volta, tendo o equipo completamente máis calidade na segunda. Recordas as celebras da Ponferradina que nos mete un baile en Riazor. Con Berrocal, Yuri, con Yuri. con... Ai, como se chamaba o extremo. E... Ai, como se chamaba o extremo. Oh, Mítico extremo baixiño. e... Que ese ano rompera. A Corán, que logo a Corán, que logo era o tipo era tinerfeño, creo que logo fora para o Tenerife, precisamente. E aquí é cando caen de caixón os goles. Se facíamos balance do mega ofensivo que era o equipo de Oltra, que promediaba con eses 76 goles, case 2 goles por partido. Este é 1,2, 1,1 O de Fernando Vázquez anotou 48 dianas. en 42 goles. 48 dianas. Parte positiva. 36 goles. Encaixou 36. É que Menos de gol por partido. É que esa non era defensa de 3, doble lateral, Marchena Insua, Lopo, que ven en inverno é bastante ben, Lux e Fabricio, que fixeron unha temporada moi boa os dous. E a ver, tes laterales a Seuane a perna cambiada, Luisinho en banda esquerda, na segunda volta, cando marcha xa Culio e Salomón se lesiona. Laure e a dereita tiñamos Bueno, de feito é que se xogaba con Luisinho e Seoane de interiores, Claro. e Laure e Manuel Pablo de zagueiros. Estaba Laure máis arriba. No, Laure e Manuel Pablo facía de lateral esquerdo, e Laure de lateral dereito, ou ao revés, e Luisinho e Seoane estaban por diante. moito pola banda esquerda. Porque cando non podía xogar Manuel Pablo, que un ano no que non ten tantos minutos,
Seoane era o que Sí. alternaba. Despois eso, Marchena, Kaká na primeira volta, que fixo moi boa primeira volta e vendemos por 200.000. Sí, unha cousa así, que foron. tal, Julio me deu por medio millón. E dai chegarán por Cifrán, Ravelo, Todo, porque o da segunda volta Núñez, é novo. O sea, unha plantilla completamente nova. Bueno, Núñez estaba dende a primeira volta, Ai, sí. pero tardará ata novembro en Sí, debutar eso, polos eso é temas culpa do FIFA 14 que non actualizaba que non ata actualizaba a inverno. plantilla. Pese a ser un equipo tan defensivo, xornadas invictos somente 6. Cando perdía, é que era moi de, era moi de marcamos un 0, nos replegamos. Tamén como marcaran un gol os rivais, era moi difícil que, Claro, o sea, que levantar as cabezas. partidos que empatamos 1-1, o 0-3 da Ponferradina, contra o Córdoba na casa perdemos 0-1 na segunda jornada. Sí, perdemos contra o Murcia cando tamén, logo o xogamos 0-1. con Uxío, con Dani Iglesias. Dani Iglesias, con Bueno, que é o partido Lemos. é o partido no que en realidade xogan os cativos, que sempre se Dicho. fala de o ano dos cantiráns. En realidade o que fan é debutar nesa xornada porque non xa. hai plantilla, non hai xente. Non hai xente. E logo chegan todas as fichaxes de golpe. Realmente Canteiráns, ese ano que diste e tal, Insua con diferencia, Seoane, que xa estaba, 23 anos, e xa estaba. E Juan Carlos Real, que xogaba así de cando en vez, pero foi xogar Ravelo e chao. Luis Fernández, pero non era do grado de Fernando Vázquez, como sabemos todos. Pero realmente máis alá deso non hai máis canteiráns que subidos. Datos de puntuación, ese ano na casa o Depor suma 33 puntos. Bastante pobre. 33 puntos. É literalmente un punto e medio por partido. E fora da casa 36, é dicir, foi moito peor local que o de Oltra. Un pouco mellor visitante, tampouco moito máis, é un punto máis. A ver, eso é un pouco destes anos, que este ano o Depor é un equipo que lle gusta moito xogar con espacios a contra e a Riazor non lle gusta moito xogar sin posesión. É un equipo que xogando fora este defendía ben, o deste ano tamén defende ben, xa adentando un pouquiño, pero en Riazor nunca fomos moito de que nos gustase que demos o balón e ataquemos. Sempre fui un pouco De feito é que silbido. é a gran teima que ten a grada de Riazor con Arsenio Iglesias no seu día, Irureta despois, Caparrós incluso, porque por moito que digamos de Caparrós, Caparrós tivo 2 anos seguidos o equipo Anquela. nas semis de Copa do Rei. Sí, pero non. Que non vamos falar diso porque Non vamos tocar temas sensibles, non imos porque- abrir feridas que xa están porque- medianamente cerradas. Porque Caparrós non se ven para aquí, vale? No. Eso xa para outro vídeo. Recordemos- Mira, outro vídeo en plan crónicas. Crónicas dunha morte anunciada. Caparrós no Depor. Crónicas olvidadas, cosa que non se acorda moito, vale? Porque Vale, indo ao apartado de partidos sen marcar gol, o conxunto de Fernando Vázquez pasou 12 partidos sen marcar gol. o sea, casi un cuarto. Casi un cuarto, casi un tercio. Casi un tercio. Casi un tercio da liga non anotou gol. A ver. Parte positiva a contraria, Non vi un partido unha salvaxada. 19 partidos sen encaixar gol. 19, Unha salvaja, o sea, É media liga. é bravo. É bravo. O sea, a ver, que sí, defensa de 5, 6, me acordo un partido que tiñamos 6 defensas. Tiñamos no campo a Lopo, Insua, Marchena, algo, non me acordo quen era. Que me acordo que eran sete, creo que foi un sete día de seta defensas. porque estaban Luisiño, Seoane de interiores, Laura Manuel Pablo, Laura Marchena Manuel Pablo. Insua e Lopo. Que me acordo que dixen, a ver, a gente en que sabe facer algo. O sea, a gente que ir para arriba. a gente que ir para arriba, o sea, Eh, xa por lógica. O dito, 19 porterías a cero pareceme auténtica Unha barra basada. braca. É certo que como hai tan poucos goles, somente hai un xogador por riba dos 10 goles, que é Borja Bastón, clavado con 10. Borja Van Bastón. Basten. Borja Van Bastón. Había Van as dúas formas. Que foi repudiado, que eu nunca vou entender por qué. O sea, sí que o entendo, pero Home, tamén porque era un dianteiro moi xoven. É verdad que cando Tiña aparece 21 aniños, cando aparece, creo que 20 incluso. Cando aparece Tochema e Sifrán, claro, a ver. era que Toche en segunda división era E Tochenda por riba é chegar, marca e lesiónase. sí. Porque marca o Sabadell, marca o Sporting, ten aí unha lesión muscular, tarda. Aí entra Ifrán, marca o Castilla, No, minto. Marca ao Sabadell. Sabadell. Marca o Hércules, 2 goles Toché. E logo marca o Sporting e cando ten a lesión e aparece Ifrán. Ese gol que pensábamos que era Fabricio, pero era Toche. Sí. Gran Bueno, olvidado. que Fabricio pensaba que era él. O resto non sabíamos un carallo que No, eu rematara, hasta os meses pensaba que era él. Hasta que dixen, espera. Eu recordo que cando chegamos a casa todo Dios descubriu que fora Toché porque poñían Home, que poñían a estaba toleando e dixen, puga, fui él. Non, joder.
Eu non recordo nada. Eu recordo que ese día meu querido pai entrou cunha navalla a un partido de alto risco, non o cachearon e cando pasa di anda mira! Bueno, nin que fora un Sigrans Limón, sabes? O sea, aquí... Pero bueno, cousas que pasan. Crónicas deportivistas. E por último, o dato que parece irreal, pero mola un cacho, os mesmos goleadores que non o de Oltra. 14 goleadores. É verdade que moita xente cun gol solo, con 2 moita xente, con 3 moitísima xente. Inso a 3. Inso a 3, Marchena a 3. Lopo marcoulle ao Lopo 2. No, Lopo marcoulle ao Tenerife e ao Alcorcón. Alcorcón, eso, sí. Que máis? Laura acaba con 1. Sí, ao Zaragoza que... Arizmendi marca 2 goles. E Luis Fernández 4 ou 3. Luis Fernández creo que non sei se 4 ou 5. Despois tamén 4 Juan Domínguez. Luisiño 3. Luisiño non sei se 3 ou 4. Luisiño, a gracia de todo, acaba esa temporada como máximo asistente do equipo. Hostia, sí. 7 asistencias. Juan marca ese golazo ca esquerda ao Numancia. Núñez acaba con 4 asistencias. Bergantiños. E Ravelo acaba con 5 asistencias. Bergantiños marcou ese ano. Non me sona que marcara ese ano Bergantiños. Se marcou, creo que marcou 1, pero creo que non marcou ese ano. ese ano. Creo que non marcou ese ano porque de feito non marca ese ano. No. Porque tírase 2 anos se marcar un gol o sea, tírase un... Hasta a primeira non marca. Tírase case 2 anos porque non marca ata o partido en primeira cando volvemos contra o Granada. No. Eso dá unha asistencia que flipas na segunda volta en xaneiro. A ver, marca o do Barça, que na 15-16. No, pero na 14-15 creo que na marca. 14-15... non marca. Tírase a 13-14, a 14-15 sen marcar Barça. E volve marcar na 15-16. Porque en Eibar marca Juando. Exactamente. De cabeza. Pois iso. E con estes datos, é o que hicimos. Un tanto, outro tan pouco ou tanto do outro. O Depor sempre foi de repartir os goles. E agora imos co que eu vou chamar a partir de agora o ascenso dos intermedios. É dicir, o neumático duro foi o de Fernando Vázquez, o neumático brando, o rápido, foi o de Oltra. Dos medios, intermedios non, dos medios. Claro, antes dicíase moito de intermedios. Nos anos 2000 sí, dicíase o de intermedios para os neumáticos. Agora acórdome de que dicían ás veces os intermedios. Porque dixían Inter. Bueno, claro. Eles son tontos. Bueno, que non saben traducir. pero tamén isto pon chamar o ascenso non madurado hasta que ascendemos. Creo que foi un ano de absoluta crítica. O punto. E tamén vos digo, a ver, a de 2011-12 foi moito puntuaxe contra o Celta, pero deste ano é a Liga de segunda división máis difícil. Sí, en canto a nivel. O sea, porque había 5, o sea, de feito, mira, vamos dar un datiño máis. Creo que podemos aproveitarlo. Sí. No 2011-2012, o ascenso directo, porque aínda ascendían, o sea, foi o primeiro ano, creo, dos primeiros anos xa, que había playoff. Sí. O Valladolid ten que xogar ese playoff con 83 puntos. 83, o terceiro. O Celta, 85 segundo. E logo a partir de aí empezas a ver unha baixada criminal de puntuación criminal. De feito ascende o Valladolid porque aquel Valladolid comparado co resto de equipos é que era, non sei, a Inter de Sarri, sí. O sea, era unha cousa increíble. E logo hai que entrar no tema do descenso. É un descenso da 11-12 entre comillas barato. Barato porque os equipos descenden. Non, o Recre non, descende. O espera, que estou pensando. Descende de colista o Nástic. Descende o Xerez. Ai, Xerez. Descende o Xerez. É verdad. Descende logo polo arrastre do Villarreal, o Villarreal B, que quedara en media táboa. Exactamente. E descende o Cartagena. Cartagena. Podémoslo mirar rápido, No, que nos digan nos comentarios. Vamos ser eu. Da igual. Bueno, agora non recordo. Descende. O que sí é o descenso ou a división máis igualada da historia é o ano de Fernando Vázquez precisamente porque a diferencia entre o que ascendeu nós, sí, con 69 puntos, e o colista que descendeu co colista con 45 puntos, o Hércules. É a distancia máis pequena que hai entre un colista e un ascenso directo. Tamén a 13-14 son os anos de fame do fútbol español, que moita lei concursal. Eran os equipos que, o sea, como Depor, o resto de equipos da igual, en plan, leis concursales, botando fora inversores privados que fixeran un pifostio. E que un ano en que descende os campos baleiros. Descende o Jaén,
o Murcia por impagos. O Murcia por impagos, manda carallo, que os 2 anos que ascendeu o Depor... E o Murcia quedará Cuarto porque queda por detrás de... Jaén, Quedan- Murcia por impagos. Cae o Xen, O... cae o Hércules e o último que cae... O último que cae... É un destes que... Sálvase o Girona e sálvase o Alavés na última xornada. O Girona, de feito, Huesca damos no, nos. verdad? Pois pode que fora Pode que Huesca. fora Huesca. Pode que fora Huesca. Pode que fora Huesca. Pode que fora Huesca. Porque... Pois, porque playoff... No, o sea... Que soame que foi na última xornada. Foi na... No, o Mirandés non era. O Mirandés ascende ese ano. No. Ascende... Pois, da igual. Que ese o ano que van a ser en vez de Copa foi o anterior. Con Creo que o anterior, cando están... mítico- Creo que o anterior con Pablo Infante. É Infante, ai, que Creo que o ano anterior. brillante. De feito, Aguanta. o que dicimos, a temporada máis complicada por parte de arriba para ascender é a do Depor da 2011-2012, a de 2013-2014 é a máis complicada en canto a todo porque todo estaba Feito un Cristo, que puse moi baixo, o sea, ese ano hai un nivel moi baixo, o sea, cando é moi baixo, nivel paupérrimo. paupérrimo, É nivel o sea, paupérrimo que que ascende líder o Eibar, Que con- cando aparecen os Isocor, Rabelo e Fran e todo isto na categoría traendo o Depor, O sea, son os chicos, mellores xogadores da a categoría. ese Depor neste ano queda de, o sea, a ver, Queda 15º, unha cousa a ver, así. danche nivel moi bo Lux, Bueno, dancho o nivel que che dan os centrais en xeral, tanto sí. Marchena O sea, Insua... collendo os dese ano, e Fran Tochet, que segunda división foi sempre fora de serie. Sí, pero ese ano Tochen era o ano que volvía de Grecia e non estaba tan... No, pero Sí, logo co Oviedo fan o que a fai, ver, pero... a ver, que eses anos non se recordan, pero era un full español. Ese ano recordemos que o mellor dianteiro de toda a categoría era Sepovic. Sepovic, que Sepovic nunca foi un xogador A ver, que digas ti... Castén de líder, un equipo con Aventosa, Bóveda, J. Peleteiro, Igoreta... Sí, pero para o carro. Ascende un equipo como Bueno, era... Aventosa marcha en Xaneiro. Ascende o equipo... No, Alventosa marcha No en siguiente, primeira. no siguiente, sí. Ascende un equipo dirixido polo Garitano Bo. Sí. O noso sona logo... para... para o Burgos, creo. Sí. No, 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 para que... No, Lin Onti, tío. Que pon de segunda división, pero non me acordo quen é. Non sei se é un Burgos ou é algo da vida. Pois cadraríamos Burgos, ou un Albacete, unha cousa así. O Albacete, non sei, despois miramos. O caso, é un Eibar que ven de segunda B, pero é que ven de segunda B con que viña, Viña É con que Dani Yuri, García, viña con Yuri, Bóveda, Capa. Ander Capa, que xogador. J. Peleteiro. Estaba, joder, o central. Pio Bacari. No, o central. Eran Alvin. Había un central. Cosa Hostia, ademais era mítico Guarro. Estaba Iñaki Bea. Era Alventosa e outro. Era un miticardo. Que sí. Era un miticardo. Pero aparte miticardo de que era tío vasco. Porco. Perdido das manos Teña súa amateurs. cara jabada na mente. Como carallo? Despois miramos. Vamos a chamalo Bachi, veña. É que... Buah, que non me acordo agora do nome. Non era Ramis, Non era Ramis. Ramis chega... Eso, joder, o extremo que marcaba Dani Lara. Falta Javi, no. Javi. Javi Lara Sí, ficha despois. Javi Lara ficha despois. despois. Creo que ficha despois Porque para a primeira J. división. Peleteiro, Eran J. Capa de extremo, que xogaba de extremo. Dani García. Gilvan Gómez, que sempre foi para min... Estaba Pio Bacari, non? Ou estaba ainda no Lugo? Pio Bacari creo que ficha... No, Pio Bacari estaba no Córdoba. A Pio Bacari ficha no... Para a Sí. primeira, creo que o ano seguinte de descender. Arrobarrena. Arrobarrena, ai. Como vas a olvidar? Ai, Arrobarrena. Arrobarrena, con eses rizos. Ai, ese 71 de media no FIFA, o 72, creo. Eu creo que tiña 69 cando empeza. E logo cando é a de sempre, Cando cando sube. FIFA logo actualiza, fanlle... Pero eso, que é máis, sube o Córdoba sétimo, porque as Bueno, palmas se pegan e non falamos da portería do Eibar. Irureta. Xavi Irureta. Pero para a segunda división valeu. O me pasa a segunda, sí. E agora vamos co ascenso da Hidalgoneta. Ascenso que se vamos a post, non tweets, porque non teño Twitter, de agosto a setembro, eu xa estaba dicindo, este ano confiamos, eu tamén perfecto, paciencia, estou moi peleado, e tuvemos Javier e máis eu,
razón. A razón. Entón, máis bla bla bla, guau, que merda, destituímos a tal para Filipe Luís. Nos, confiade no proxecto, que hai tal, calma, que este é para playoff. Ao final fui para ascenso directo. Este é para playoff, tal. E imos os datos. E vamos aos datos. 22 victorias. Unha. 7 menos solamente que a de Oltra. O sea, recordemos que Ricky Zacaría da Churi, Valerón, Mario Soriano, Bueno, Guardado, Yeremai. No, vou dicir máis. É Lasat, Zacaría da Churi, Ricky Mulatieri. Comparacións. E o medio campo, Juan do Bergantiños, Villares, bueno, Soriano, que xogase, porque non hubo... A ver, é verdade que creo que en canto a calidad, hai máis calidad este ano no medio, porque comparas a Juan Domínguez con Mario Soriano e a Bergantiños con Villares. Hai que dicir, Tiña máis calidad. a favor dos de canteira, que eles daquel ano eran xogadores literalmente pubertos, como quen di. Bergantiños tiña 24 anos, pero Juan tiña 21 anos, Que Juan era un... Este ano tes a un Villares xa 29, nos 29 anos e a un Mario Soriano nos 24, se non me equivoco. Xa con 3 temporadas en segunda división. Claro, xa é outra cousa, pero poñendo en comparativa o que se fai... Pero Mario como xogou a híbrido entre media punta e medio centro... No, eu este ano poño de interior. O poría incluso na posición de medio, porque de media punta eu se penso nun media punta este ano, penso en Luismi. Sí, Luismi Yeremai. Luismi por aquí, Yeremai por un lado, e Mella noutra banda, e cando non estivo Mella estivo Alti. Entón, a comparativa é esa. Como dicimos, 22 victorias, 11 empates. É verdad que é un equipo que empata moito, sí, pero tamén é un equipo que suma as derrotas mesmas, sí, que o equipo de Oltra. E moitos empates son no 87-90, como Huesca, Cádiz, e hai que meter que destas 9 derrotas, 3 prodúcense nun mes de xeito case consecutivo. Sí, que cando temos o baixón de forma, que pasa a todos os equipos, o Castellón estaba que flipas. Aquí vamos dicir outra cousa máis, que é o mesmo que dixen eu cando foi o escantado de forma, que en Riazor xa comezaba toda a xente ata os nosos colegas a dicir cousas, e dixen eu, prefiro o baixón de forma agora en decembro, que cando hai tempo de respirar e descansar, sí, a que sexa en febreiro. Que pasou en febreiro? O equipo palma en Castellón, pero é a última derrota como tal. Palma con goles que, bueno, que é a última derrota que, digamos así, me cago en Dios. Palmas. E logo... A ver, sempre que decimos, é mellor que perdas, tens que perder, porque hai que perder, e full vas a perder casi sempre. Bueno, de feito, a última derrota que ten o equipo antes da Xeira é a de Granada, en casa. Que Granada foi un tiro no pé do estadio. Vamos a decirlo. Sí, foi un tiro do pé, porque vimos de ganar no 90 en sí, e a xente estaba en plan de adiós ascenso. Por qué? Porque pero eu que dicía, é mellor perder cando tens que perder na primeira volta, porque na segunda cando se pode equilibrar, e aparte tuvemos un baixón no momento porque chegou o 31 de diciembro Alti, Ferllo e Sport Ricky. O sea, chegaron os reforzos. E hai que dicir a todo isto que tamén o máis importante de todo isto é que hai que saber que cando se gaña non hai que celebrar as cousas en febreiro. Exacto. Detalliños solamente que vamos dicir a certos xogadores do Castellón, que en febreiro se fliparon moitísimo. Os do Almería fliparonse en abril. Sí. E pasan as cousas que pasan. Se ti estás nese punto de jolgorio, as hostias logo chegan. Cando ganas 14 de cada partido con goles esperados de 0,5 porque entra en medio campo, eso é máis sorte que un sistema establecido. E cando ganas máis por sorte, cando se acaba a sorte, pasa o que pasa. Que é o xeito contrario do Deportivo. Recordemos que o Depor está dende decembro, novembro incluso, diría eu. Dende novembro ata xaneiro está cuns datos de expected goals altísimos, pero non marca. Como a primeira volta de Díaz. E cando de repente entra, pero todo fai clic, de repente todo o mundo suma. Porque ainda que as derrotas que tivemos se pudo perfectamente empatar. As dos derrotas contra o Racing de Santander son empatables. A do Castellón. A de Castellón. Na casa non. Na casa non, pero porque é un baile criminal. Tamén hai que dicir a favor do Depor, que o do Castellón, que entre Briñani nunha xogada da bola parada e xusto nesa bola a meta dentro, e marque o terceiro, que é o que definitivamente xa... É o de córner, que non era córner, o 0-2. Que non era córner. Foi ese. Pues, era o 1-3, porque xa marcara na primeira... No, o segundo que marcan eles é o córner, non? Non, marcan o terceiro. O terceiro. Creo que o terceiro. Que non era córner. No, minto, tes razón, é o segundo.
E o segundo de Briñani e o segundo porque o terceiro cando xa estábamos indo como tolos se chegan nunha contra e o día da Real B que che marcan de medio campo, polo medio, que bueno, hecho que hai, son derrotas que vas a ter. O sea, perdiu 6-2 o Real Santander en Andorra e 5-1 as Palmas, aí tamén vas a perder algo compartido. Que nós tampouco perdemos. E nos perdemos 1-0 fallando a que fallou na primeira parte. Sí, o sea, realmente solo perdemos por 3, o sea, a nivel que non nos metieron nen 4, nen 5, nen 6 goles. Nese sentido, fomos o equipo máis regular. E xa indo os datos de goles, precisamente o que estamos a falar, é un equipo que supera con creces ao de Fernando Vázquez, obviamente, 65 tantos, queda non moi lonxe, a 11 tantos do conxunto de Oltra, e no aspecto de goles encaixados, encaixa 44. Queda como de Oltra, máis ou menos. Aí pesanche o 0-3 do Castellón e da Real B. Son os que máis pesan. Son os únicos que perdes por unha diferencia. E logo que logo non tes derrotas así. Os fallos individuales contra Málaga, Cádiz e Huesca, pero aí sí que aparece que hai varios partidos nos que 3-2. O sea, que realmente por sistema como tal... bueno, e a derrota 0-3 en Málaga. O sea, 3-0. Eso, son 9 goles en 3 partidos, que tes o día tonto. E despois fallos realmente individuales, que non dependen do sistema, son fallos de marca. E aquí onde eu díxeno no seu día, e volvo a repetilo, estivo máis xornadas sen perder o conxunto de Hidalgo que o conxunto de Oltra. 12 xornadas invicto estivo o conxunto de Antonio Hidalgo despois de perder contra o Granada ata que perdeu colas Palmas xa con todo feito. Con resaca. Unha resaca mañanera. Resaca e gana tú que a mí me da la mesa. 38 puntos na casa. Aceptable. Que non é a burrada de gañar como gañou o de Oltra 18 partidos na casa. No, polo sistema, basicamente. Pero fora da casa 39. É dicir, o mellor visitante dos 3 ascensos é o de Hidalgo. Isto rompe caixeira os últimos 10 anos de que fora da casa non ganábamos nunca. É que porque hasta que chegou Idiáquez, que empezamos a ganar fora da casa, éramos un equipo que fora da casa dábamos asco pena. De feito, o ano de Fernando Vázquez é un deses anos de dicir, joder, fora da casa estás rendindo, pero o ano de Oltra, a pesares deses 35 puntos, arranxas esos 35 puntos na segunda volta, porque na primeira é cando perdes, creo que son 4 ou 5 partidos fora da casa, empatas 2. É que desde que realmente toma banca o control do equipo de forma directa, é como que se rompeu algo, pero empezamos a ganar fora da casa. Creo que o día que se rompeu a mala organización é o día que de repente a banca di hai que romper con todo. Sí, que a temporada 2022-2023 despois de Castellón. Despois do Castellón que creo que foi doloroso porque hai que recordar que ese día pensábamos que se acababa o equipo. Hai que recordar que Coruña marcha contra a sede da banca. Botan a Rubén de la Barrera cando se supoñía que era o elexido. Pero... ou polo menos o cravo ao que aferrarse. Entón, dase todo, pero a toro pasado quizáis era a mellor decisión, porque ao final tamén, por moito que digamos, Rubén de la Barrera viña de un ano en Covid no que o equipo non conseguiu sair desa disociación de non entrar na categoría, de facelo todo mal. Recordemos, palmamos esa temporada, non gañamos ningún partido ao Compos, palmamos no Bao contra o Coruxo, empatamos en Pasarón e gañamos de milagro na casa. Entón, e realmente Rubén de Barrera, quitando cando sube a Cultural, tampouco que fixo nada mal na súa carreira. Doeme dicilo, porque a mí me encanta Rubén, pero é verdade, leva sin triunfar desde 17-18 que ascendiu con Tonidilla. Exactamente. Non diremos nada máis. Pero, bueno, a ver, tamén te vos digo, somos moito de que se vayan todos, hasta que se van todos e dimos ¡Eva! Sabes? Logo, partidos en marcar deste Depor de Hidalgo, o que ten o mellor dato... Solo 7. E recordemos que empezamos a liga con Puskas cada jornada. Sí, bueno, é que era... Pero goles de 6 toques... Es que os primeiros 3 goles en Granada... Buah, taconazo... 2 taconazos seguidos para que marque Soriano. Logo o gol de... Que marcou segundo? Zaca Luismi. Zaca. E o gol de Zaca polo pau curto, que mete un estalido... E logo o gol de Escudero. Que olvidamos que marcou Escudero na primeira xornada. Miranda del Ebro tamén.
Golazos de Luismi, que marca 2. Buah, picadito, ai, mi madre, que golazo. O hat-trick de... Hat-trick de Zaka en de Zaka. 13 minutos. Que marcamos goles de... O sea, xogamos un fútbol moi estructurado. Creo que o ano que se tes que elixir os 10 mellores goles. Costa. Non sabes cal escoller. Un tío de Jeremai Almería. Para min ese é o mellor. O de Soriano Bueno, para min era o Andorra. mellor. Para min era o mellor ata que chega o de Soriano a Andorra. O Porque non de- sei cal é máis difícil. E o de Mella, a Zaragoza, carreira de Jeremai, que deixa de tacón despois de correr todo o puto campo. 65 metros. A ver, é un ano de goles moi bonitos. A ver, é que hai golazos de Zaka, golazos de Mula. De Jeremai, de Luismi, de Soriano, De Stoikov. de Stoikov, Porque tanto a vaselina de Stoikov... Altimira. Alti! É que é un ano moi difícil. Sí. É un ano moi Hasta Barcia, a volea ao Sporting, que ao final é unha volea. É moi escorada ademais. É moi escolada. Diante de Polo Vázquez. Sí. Pois, despois de dicir ese dato de 7 partidos sen marcar, é o conxunto tamén que menos porterías a cero conseguiu. Sí. 11. Dicir, conseguiu máis o equipo de Oltra co suicida que era Saber, ao final... que o de Hidalgo. Aranzubía mellor que Germán. Logo, xogadores con máis de 10 goles, neste caso 2, Zaka e Jeremai. con 12 e 11 respectivamente. Pero 15 goleadores. É que eu pensei eu, se non chega a marcar non é o gol. Contra o Leganés, se marcalo outro dos que xa eran habituais, eran os 3 ascensos con... E tamén este ano sí que, comparado cos outros dous, é o ano no que a canteira sí que tuvo máis peso de verdad. De feito, é o ano da canteira. Porque Porque o ano de xa de estaba- Oltra son Juan do Eales, nada máis. Porque aparte... Lasazzo quer contar, pero que la Sasha viña de levar 3 anos no... Claro. Case, sí, e 4 e case 5. Claro. Porque Hostia, sube no sí. 2008-2009. Era Xa que levaba este ano 4 anos. Xa estaban no equipo Yere... Mella, pero é un ano no que de repente dis que a alternativa da dianteira... Songo, Barcia... É o ano no que hai máis participación de canteiráns de xeito regular. Sí, nos que realmente xojan Porque realmente cun sentido. con máis canteiráns, por moito que tal, sí que é verdad que aparece máis canteiráns no ano de Fernando Vázquez. Porque debutaron contra o Córdoba 80. Pero estamos falando xa de que están Juan Domínguez e máis Bergantiños. Alex Bergantiños. Xoane xa levaba como tal sendo xogador de primeiro Son equipo os que suben Insua 3 anos Juan Carlos e Luis Fernández. e Luis Fernández. E Luis Fernández era o de Fenestrao. Era o, Sí. bueno, ese apodo que todos sabemos. Sí. Que, Non imos dicir aquí que pero o que sabe, sabe. O que viviu esa época sabe o que foi. Entón, con todo isto, eu considero que os datos van deixar a longo prazo Un bo recordo. moito mellor recordo deste ascenso do que a xente cree. Non solamente polo tema de que volves despois de 8 anos. Estamos a falar dun equipo que é o que digo eu, queda no medio, porque non en segunda B, o sea, non queda... Tamén hai que dicir, diferencia dos outros, os outros viñan que baixábase, facías o efecto rebote, e este é o primeiro ano de proxecto. e tamén é o primeiro O sea, primeiro ascenso de proxecto. Primeiro ano no que o teu objetivo é pelear o ascenso. O sea, realmente o objetivo era playoff. Primeiros os primeiros. De feito, todos dábamos con canto nos dentes e playoff. quedábamos sextos, Que quintos. vemos de 14 en segunda B. E o ano pasado quedamos de 10 a 15, 16, creo, en plan, ben. Decimoquintos ou decimocuartos. Sí. Creo que E tamén decimoquintos. é un ano no que hai que recordar que os últimos 2 meses, 3, tuvemos todos desde o sétimo hasta o segundo en 3 puntos cada jornada, que era como perdas, vas para baixo. Bueno, de feito, é o que vive o Almería. O Almería, polo xeito de Perder esos pechear partidos, en Burgos, e Las Palmas. vaya merda. E Las Palmas. Sí, pero, refírome, o día que o Las Palmas, que o Almería acabaselle todo, Que Almería lle que xa o sabíamos todos. Que lle fan un regalo e nos quitan un regalo. Pero además xa o sabíamos todos. Sí. Todos tiñamos clarísimo que o partido de Burgos, se o Burgos facía o que tiña que facer, que era sacar algo, Sí. o Almería non ascendía. Sí. E que o Depor, a de sempre, o Depor tiña que xogar contra que non aparecesen vellos fantasmas do pasado de Pucela. tremer as pernas, de repente antepenúltimo partido No. sempre o perdíamos. Creo que- O antepenúltimo partido na temporada de Oltra xogamos en Xerez e palmamos 3-2. Hasta Idiáquez, perdíamoslo sempre. Casualidades da vida. É que Os partidos na cambiou- casa. Cambiou algo. Con partidos na É casa. que tamén creo primeiro que vexo o equipo como tal, o sea, a sector da afición, o sea, blues que animan, que están aí todo o día, e o equipo como tal, moi uns cos outros, é moi co tema de ir non cajaos, sino de vamos, o sea,
De que contra Andorra... ir. Sí, en plan, de que non os vexo cajaos. A Non maior vexo fase- en plan de... Ui, como non ascendamos, senón vamos a ascender. Sabes? É o primeiro ano. Esa mentalidade. É o primeiro ano. Porque o de Barcelona, o día do Barça B, hai que recoñecelo, por moito que todos estiveramos con tal, había, creo que o día, e non exaxero, do cagómetro máis alto que vin na miña vida en Riazor. Eu estaba cajado. Pero era unha criminalidade o cagómetro, porque Aparte, creo que foi o partido máis largo. Sí, hostia, porque ese desconto de 7 Mira, cando minutos... Parreño se salta co radio roto e colle o balón no 95, aí xa foi en plan de morre, xa morre aí, por favor, que non se xogue máis. Porque contra o Madrid foi o partido máis tranquilo en 2 meses. E O que aínda pasa é que por riba- estábamos todo o día claro. chorando, sabes? Pero que recordo estar chorando e sudando, xa está, non recordo máis ese partido. O sea, recordo o partido, pero en plan de 20 todos os dous goles, pita xa. Pero foi un partido tranquilísimo. É que é de feito partido malo. É malo, por parte do Depor é malo. Por parte do Valladolid é peor. É peor. O sea, o Valladolid ten 9 ocasións, pero 9, todas de la tasa. E todas en plan Van todas así. gran cántico. Van todas así. Gran cántico, Da patrocinado Peña- polo Ferrador. Futura Peña Ferrador. Creo que nunca pasamos tan ben. Creo que foi o día de maior liberación de nervios en que toda a ocasión que tal van todas así. Sí, sí. Porque o do Barça B... No, o do Barça A ver, o B. Barça B era fantasmas de Albacete, Fantasmas fantasmas de de Castellón, Mallorca, de todo. fantasmas de Extremadura... De todo. Era todo. de... Non, xe non é. Aparte, era o Barça B, era o Barça B, que Barça B, E volvemos o de sempre. Que están todos en primeira división. Era volver a que sempre todo o mundo dicía antepenúltima xornada para o Depor significa pecheo. Por qué? Porque antepenúltima xornada significou pecheo para o Deportivo no ano da Liga de Jukic, Sí. porque empatas contra o Rayo Vallecano. Na 2002-2003. Na 2002-2003 creo que non é antepenúltima, creo que un anterior máis. Bueno, É cando máis perdes en Mestalla. E tamén máis en Xaneiro que facíamos como... Epa, pa, Sí, no ano de Oltra perdes en Xerez. No ano Fernando de Vázquez. no de Fernando Vázquez Pelmas en Soria 2-1 contra un Numancia que non se xogaba absolutamente nada. E volvemos ao de sempre. Extremadura. Extremadura era o antepenúltimo partido tamén. É que hai moito Contra o anecdotario. Mallorca que marca Carlos Fernández de penalti era o penúltimo ou antepenúltimo. Antepenúltimo. Bueno, Antepenúltimo. Ese... Ao final para nada, pero... Antepenúltimo, no. No, ese foi o último. Era o cuarto. Era o No. cuarto. Porque xogamos na casa. Sí. Esa temporada acabámola na casa. Contra quen acabáramos? Acabáramos xogando. No, foira o antepenúltimo porque o penúltimo partido, que o recordarei É que non sempre, conte, pero o último. empatamos en Elche. Ah... Que o Extremadura marca allí ao Cádiz cun gol desde medio campo. Un Extremadura no que estaba Ferrio. Sí, sí. E tamén estaba o mítico central que tíamos en segunda B, Borja Granero. No. Sí, xa estaba Borjita. Estaba Borjita Granero. E había algunha cousiña máis nese Pinche non equipo. estaba aí, non estaba no No, Atlético B. Pinche chegou ano seguinte. Pero bueno, o caso é que iso, con este análisis estatístico que vos deixamos aquí, pois iso, para que xa comecemos a falar das cousas que van ir tocando, creo que despois de datos estatísticos o seguinte vai ser un análise de plantilla. Así que Plantel. imos miralo con moita calma, analizar todos os movimentos que se fixeron, valorar todos os movimentos que se fixeron. Aquí dicir que coincido nunha cousa que dixo Xane Silveira no seu canal, na súa canle, o periodista da opinión. Creo que un ano no que falar de decepcións de xogadores hai dous como moito. Non por un tema de mal xogo, senón, por exemplo, no caso de Grajera, que non acabase xogando para o que se pensaba del. Pero creo que polo demais dicir desta temporada que hai xente que fixo mala temporada, No. non. Además, foi moi competido. O sea, a xente non o ve porque vemos no campo, pero é unha temporada de moita competencia. Moitísimo. Moitísimo, Moitísima moito competencia. reparto de minutos. Así que nada, este é o primeiro vídeo que facemos sobre o Deportivo, o primeiro de moitos que van, De moitos. que van E chegar moi bons vídeos. que van chegar por diante. E nada, agradeceríamos moitísimo que deixarades un like, que vos suscribiredes e sobre todo que deixedes en comentarios A vosa opinión. a vosa opinión sobre estes E tamén que ascensos. nos gustaría que mellor comentásemos ou que Sí. estudiásemos. E subense máis vídeos moi campales, a verdad, e moi moita- bonitos. E moita cami do Depor de fondo, E tamén moito dato.
Dato e... Dato mata relato. Dato mata relato, exactamente. Con todo isto, nada máis, nos despedimos e vémonos en futuras datas aquí. E recordade que o puto Depor está de volta.